secta. Non digas secta. A ver, que esta é unha das palabras que pasaron a ser incorrectas en 2003, ca última reforma do galego. Dise seita, con i. Seita. É unha seita con milleiros de seguidores en todo o mundo. Pero ollo, que os derivados de seita non son seitario nin seitarismo, senón sectario e sectarismo. Non pasa o mesmo con reitor, outra palabra cambiada en 2003. Dise reitor, pero tamén reitorado, reitoría, reitoral, aínda que se di recto, recta, rectificar, rectángulo, rectilíneo. Recorda que nos cultismos con CT, a pronuncia do son K pode ser casi imperceptible, pero o vogal que o precede é sempre aberta. Vai todo recto ou vai todo reto, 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 o reto do digo chueco. Digo chueco.